ás veces acabamos cun paquete de contidos e-learning que ten unha estrutura semellante a esta e sobrannos algunhas páxinas. Nós non podemos eliminar esta páxina ou esta outra, porque se intentamos eliminalas, o que me vai decir é que elimina esa páxina e todas as súas fillas, é dicir, todas as que colgan da mesma. E non quero facer eso. Entonces, a solución para poder eliminar estas dúas páxinas e quedarme con isto, que é o que me interesa, é traballar con estas ferramentas que cambian a orden, a xerarquía das páxinas que seleccione e cambian a orden dentro do mesmo nivel de xerarquía. Ben, o primeiro que teño que facer para poder eliminar esta páxina é quitarlle as fillas. Entón, escollo esta páxina e aumento o seu nivel na xerarquía. Agora, esta páxina e as súas fillas colgan da principal. Esta queda baleira e xa podo eliminala. En canto á páxina de inicio principal, non podo eliminala. Entón, o que si podo facer é coller o nome desta, poñerllo a páxina de inicio, incrementar o nivel destas outras e agora elimino esta que está repetida. Vale? Aparecen desordenadas, non pasa nada. Esta poño de primeira, esta outra de segunda, esta de terceira. E agora xa teño o meu paquete de contidos sen que sobre ningunha páxina. Lembrade, cambiar a orde da xerarquía e reordenar as páxinas. Veña. Tamén temos outra posibilidade. Ás veces temos paquetes de contidos con moitos contidos e igual nos interesa crear ou mover isto para outro paquete e-learning. Eso pode facerse simplemente premendo co botón dereito e dándolle a exportar esta páxina como LP. E podo chamarlle consultas. O que fago é crear un novo arquivo LP independiente, vale? Con esta páxina e as súas fillas. Se agora entro nela, vemos que este paquete de contidos xa contén solo a folla de consultas, a páxina de consultas, máis as súas fillas. De acordo? Veña, estas opcións son interesantes para xestionar estes paquetes de contido. Ánimo e adiante.